E agora, como colofón, a sesión matinal temos a intervención de Carlos. Vamos a ver. Séntate un momento, se faz un favor aquí, preséntate despois. Do doutor Carlos Pazos Justo, que é licenciado en Filoloxía Galega e Filoloxía Portuguesa pola Universidade de Santiago de Compostela e doutor en Ciencias da Cultura pola de Universidade do Miño. Actualmente é profesor do Departamento de Estudos Románicos da Universidade do Miño, coordinador do Centro de Estudos Galegos da mesma universidade, presidente da Asociación Internacional de Estudos Galegos e forma parte, así mesmo, da Rede Galabra. Entre as súas liñas de investigación cabe destacar o estudo da cultura, o estudo da migración galega a Portugal, particularmente das relacións galego-portuguesas a nivel cultural e da imaxe de Galicia e dos galegos en Portugal. Ten publicados varios libros, entre eles Trayectoria de Alfredo Guisao e a súa relación con a Galiza, en 1910-1921, que ganou o Premio Carballo Calero de Investigación do ano 2009, Relações culturais intersistémicas no espazo ibérico, o caso da trayectoria de Alfredo Guisao, 1910-1930, A imaxe da Galicia en Portugal, de Joao de Redondela, e os galegos son nosos irmãos, Alfredo Guisao, Xente da aldea e outros textos das orixes, é coeditor tamén, así mesmo, de varios monográficos, como Galiza en Nós, Estudos para a comprensión do relacionamento cultural galego-portugués. Publicou varios artigos en revistas científicas, capítulos de libros, como, por exemplo, relacionados co tema do que nos vai a falar, A imaxe da Galicia e dos galegos en Portugal, entre fins do século XIX e primeiras décadas do XX, do imagotipo negativo ao imagotipo de afinidade, de Joao de Redondela e os galegos son os irmãos, aproximação á imaxe de Galicia e dos galegos en Portugal nos inicios do século XX, Alfredo Guisao e a imaxoloxía dos galegos en Portugal, Imagen de España y los españoles en Portugal, reflexiones para el ámbito, la emigración española en Portugal a través de su prensa, la España moderna 1908, España y Portugal 1913 e Hispania 1924. E hoxe vainos a falar concretamente sobre o capital igamológico de Galicia e os galegos en Portugal na época contemporánea. Cedo a palabra. Tes aquí un puntero se necesitas. Ben, moito obrigado. Bon día a todos e a todas. Quería facer, en primeiro lugar, como fixeron xa as persoas que me precederon aquí, agradecer o amável convite aos organizadores desta xornada, ao Consello da Cultura Galega, e tamén aproveito xa para agradecer tamén aquí públicamente aos profesores Camilo Fernández e Domingo González Lopo, pois o facto de me convidaren para participar neste proxecto que aquí aparece mencionado, Españoles en Portugal, Migración Laboral e Exilios Políticos. Ben, como amablemente foi indicado agora polo profesor Hortensio, eu non son historiador. As persoas que aquí tiveron a palabra son do ámbito dos estudos da historia e eu non sou propiamente historiador. Podría dicer un historiador fracasado, mas non son historiador, nin o pretendo. Mas si poso dicer, se me permiten, un inmigrante en Portugal. Entón, se callar, por ser inmigrante en Portugal, poderei falar destas cousas, porque desenvolvo a miña actividade, como foi indicado, na Universidade do Miño, en Braga, desde hace algún tempo. Entón, historiador non, mas inmigrante tal vez sí. O que eu quería hoxe falar aquí, comentar,
Non é un asunto novo no sentido de que xa teño exposto en algunhas outras ocasións. Non trago, digamos, grandes novidades. E, en parte, tamén, igual me desvío un pouco do asunto central da xornada. A xornada ten a ver con patrimonio, emigración, Portugal, digamos, serían estas palabras chaves, segundo eu entendo. Mas hoxe aquí quería falar dese asunto, da imaxe, da representación dos galegos en Portugal, tamén en función do papel da comunidade galega, sobre todo de Lisboa, mas tamén, se me permiten, se houber tempo, pediría xa o favor ao profesor Hortensio para me indicar cando faltaren 5 minutos, por favor. 5 minutos na hora que estaba no programa. Non precisarei estenderme máis, por favor. E despois, unha segunda parte, gostaría, porque, se me permiten, apetéceme, lanzar aquí algunhas reflexións e hipóteses que poderán ser eventualmente de axuda para entender algunhas cousas ou discutir ou para o posterior debate acerca máis da imaxe actual. É dicir, o título ten a ver coa imaxe na época contemporánea, e apeteceme, digamos, colocar algunhas hipóteses de como funciona o ollar portugués, e a profesora Aurora poderá corrixirme se estou errado, como funciona o ollar portugués acerca da Galiza, dos galegos, das galegas, etc. Discúlpeme se estou un pouquiño medio doentado e de vez en cuando tería algunha dificultade para aliñabar o discurso. Entón, sen máis, quería simplemente unhas notas, digamos, máis de tipo teórico-metodolóxico para indicar o que eu entendo por imaxe, capital imagolóxico ou discursos imagolóxicos, este tipo de questões, e eu entendo que as imaxes, tal e como aquí as vou a analizar, son crenzas, son ideas, non vou a falar de realidades, son ideas, crenzas que, como sabemos, poden ter funcionalidade ou aplicación en diversos ámbitos. Probablemente o máis habitual e o máis próximo da nosa vivencia diaria e do cotidiano teña a ver con a publicidade. Todos os días estamos a ser sometidos a discursos que nos pretenden colocar ideas, crenzas acerca de determinados produtos, servizos, etc. Eu entendo que isto tamén se pode aplicar ás comunidades, as comunidades culturais, que poden elas ter forma de concello, freguesía, ou poden ter de rexión, país, nación, é dicir, as comunidades en xeral. Pareceme que as imaxes, ou entendo que as imaxes, os discursos de representación do outro ou do eu, son factos culturais, quer dizer, forman parte da nosa cultura e da cultura dos outros. E isto é un elemento que me parece especialmente relevante. Isto quer dizer que as imaxes, en cuanto a discursos, son transmitidas polas vías normais de transmisión cultural que teñen as comunidades, que sexa ben de forma oral e coloquial, sexa a través do ensino, etc. Son factos culturais, facen parte da cultura. As imaxes, por outro lado, entendo que teñen orixes e funcións que son diversas. Pódense orixinar en función de acontecimentos, en función de diferentes elementos, mas podemos, de alguna forma, ou esta é a miña premisa, podemos identificar as orixes deses discursos. E poden, como digo, ter funcións diversas. Poden servir para diferentes intereses, por exemplo. E non son unívocas. Penso que as imaxes poden ser compostas. Tentarei argumentar isto para o caso galego en Portugal. Son altamente resistentes á mudanza ou a súa desactivación. As imaxes están vivas, de alguma forma. Quen revise a imaxe da Galiza dunha perspectiva diacrónica poderá ver que mudou moito. Desde unha perspectiva
salvásense coraxosos valentes que poderían ter os romanos. Temos algúns documentos que indican unha leitura así. Claro que os romanos tamén estarían interesados en facer valer máis as súas conquistas, non é? As imaxes que poderían ter os povos musulmanos do norte da península, ou as imaxes que, por exemplo, funcionaron na época moderna, non me vou estender moito porque hai aquí especialistas, no conxunto de Castela, acerca da Galiza, ou incluso poderíamos interrogarnos acerca da imaxen que proxetouse Galiza para o exterior. É dicir, a imaxen están vivas, mas há unha tendencia forte, creo eu, para a resistencia á mudanza. Por outro lado, as imaxes, utilizando aquí ao que en bon portugués chama o iceberg cultural, as imaxes forman parte desa parte menos visível das culturas. Cando nos aproximamos dunha cultura, há elementos que rapidamente identificamos, recoñecemos ou inclusive estudamos, como pode ser a lingua, elementos da historia, música, mas há outros elementos das culturas que teñen a ver con valores, crenzas e ideas que son menos recoñecíveis ou, por dicelo de outra forma, non están nos manuais, non están nos libros, mas son elementos que son partillados pelos membros desa comunidade. Eu penso que as imaxes están na parte submersa do iceberg, na parte que está sob a agua. Há unha tendencia tamén, creo, para unha certa simbolización, é dicir, as comunidades moitas veces son representadas por un símbolo. Tal vez provocatoriamente aquí coloco un galo que probablemente todas as persoas aquí identifican, mas non sei ben se este é hoxe en día o símbolo que identifica Portugal, non sei, sería unha cuestión, porque parece ser que en función de determinadas dinámicas do turismo a Sardiña, a Lisboeta tamén está, polo menos nas losas de souvenirs, a tomar posicións, non sei. Mas a idea é esta, há un símbolo. Poderíamos interrogarnos cual é o símbolo da Galiza no exterior e nomeadamente en Portugal. Depois eu teño unha proposta. Ora, interésame sobre todo, e ten a ver con o que aquí nos convoca hoxe, destacar que as imaxes, a súa orixe, o seu funcionamento, a súa vitalidade en cuanto a discursos, reitero, de representación, sobre todo están relacionadas coa mobilidade e as interrelacións. Son as relacións de variado tipo entre as comunidades que dan lugar á criación, ao surximento e ao desenvolvimento destes discursos. Así sendo, poderíamos decir que unha regra é que se nós non temos relación directa ou indirecta con unha outra comunidade, probablemente non temos un discurso de representación para con esa comunidade. Como aquí xa foi dito, as relacións entre Galiza e Portugal teñen un longo percorrido histórico, poderíamos dicir neste sentido que son un produto histórico que se vai construindo e existe efectivamente relación. Agora acabamos de asistir aquí a unha interesante palestra desas relacións laborais, no ámbito piscatorio, son relacións importantes que foron mudando ao longo do tempo e especificamente na época contemporánea. Como aquí xa foi dito, os procesos migratorios cuxo destino dos galegos, sobre todo do sul, da zona aí de Tui e arredores, pois por volta de meados do século XX esmoreceu, ou foi a menos, ou quase desapareceu. Mas foi moito intenso en épocas precedentes, séculos XIX e até ese momento. Ora, interésame destacar esta idea, entendo que os discursos de representación, as imaxes, xurden neste ámbito das relacións que se establecen. Cando non há relación directa ou indirecta, non há, en principio non há imaxes. E aquí tamén faço un reparo, unha nota que é a seguinte: a proximidade xeográfica non me parece que sexa un valor determinante a hora da construción de discursos. Porque poderemos pensar, Camiña está moito próximo da Guarda, mas nen sempre é así. En Lisboa, como veremos, há unha imaxen, ou houve unha imaxen forte acerca dos galegos,
e non había proximidade xeográfica, ou non había na medida que había entre Camiña e a Guarda. É dicir, non me parece determinante a questão xeográfica, parece máis determinante este tipo de relacións que envolven o humano, o material ou o simbólico. Falo tamén de capital simbólico, que é un conceito, digamos, en construción. Algúmas das ideas que eu vou comentar aquí están aínda en construción, e a partir da idea de capital simbólico de Bourdieu, penso que poderíamos falar de un determinado capital simbólico. As comunidades, ou se callar é máis fácil pensar en países, estados, mas non só, teñen un determinado capital, poderá ser medido en unha escala de positivo ou negativo. Penso que esta idea pode nos axudar a pensar tamén as imaxes que proxectan as comunidades ou a nosa propia comunidade, é dicir, elementos que teñen a ver a mellor coa autoestima, etc., das propias comunidades. O esquema, digamos, teórico metodolóxico que eu propoño sería este: unha comunidade, neste caso Portugal, permítanme a ousadía, ten un imaginario. Nese imaginario residen, están, funcionan a propia imaxe que os portugueses teñen de si propios, mas tamén as imaxes que teñen dos outros. Por exemplo, os españois falan alto, que é unha imaxe, creo que unha idea bastante recorrente no imaginario portugués. Nese imaginario sobre o outro pode haber varios discursos que eu chamei imagotipos, mas pronto eu de menos a terminoloxía. Pode haber un discurso con un determinado discurso nun determinado sentido e construído a base dunha serie de elementos que pode ser completamente diferente a un outro discurso, e eses discursos nútrense de variados elementos. Como podemos coñecer estes discursos de variadas formas? E con traballos de campo, evidentemente, mas eu penso que con os produtos culturais en xeral podemos ter informacións relevantes acerca deste asunto, que ten a ver con produtos literarios, con a propia lingua, darei algúns exemplos, ou outros elementos. Podemos retirar información que nos axuda a comprender realmente o funcionamento ou a constitución destes discursos. Ben, indo xa ao caso concreto de Portugal, se nós revisamos algunha literatura portuguesa, xa polos títulos, literatura portuguesa, sobre todo os séculos XVIII, ainda que tamén anterior, e séculos XIX, xa polos títulos podemos apreciar determinada orientación da galeguidade, por dicelo de alguna forma. Ou, inclusive, se nos lermos textos clásicos da literatura portuguesa, como pode ser Os Maias, de Sá de Queirós, veremos que son textos xeios de galegos. Ou o propio Xosé Saramago, xa no século XX, algunhas das súas obras tamén están xeios de personaxes galegas ou que aluden ao mundo do galego. Inclusive, como saben, Saramago dedicou tamén un libro á Península Ibérica e Xangada de Pedra, e tamén aparecen aí unhas personaxes galegas, etc. Todos estes, como digo, todos estes textos, en xeral, traducen, espellan, constroen a partir de determinadas ideas sobre o que son galegos. Trago aquí un excerto dun destes textos no que aparece representada, e trago porque o pseudónimo está asinado, aparece así na cota da Biblioteca Nacional, creo que era como Juan ou Joan, non sei como ler, de Redondela. Eu son de Redondela, por iso trago este tipo de coisas. E aparece aquí unha especie de representación da lingua dos galegos, neste caso sería en Lisboa. Há algúns trazos que utiliza o autor para espellar, para traducir como falarían os galegos. E un dos elementos que é evidente aquí é o superávit enorme que há de X, é X para tudo, que de alguna forma marcarían o diferente sistema de sibilantes que os galegos en xeral teñen a respeito do sistema de sibilantes dos falares de Lisboa ou do centro de Portugal. Se callar non tan lonxíncos no século XIX con os falares do norte de Portugal. E aparecen estes elementos.
non me vou estender. Hai outros elementos que teñen a ver coa fraseoloxía galega, non sei se conseguen perceber o sentido destes elementos, destes ditados, mas hai algúns que son realmente moito interesantes. Por exemplo, 50 galegos non facen un home, é dicir, son todos bastante denigrantes ou abiltantes, ou inclusive hostís para con os galegos. O último que encontrei foi nun dicionario que editou unha colega miña da Universidade do Miño, salvo erro do século XVIII, e aparecía barro galego con este significado que aí aparece. Por iso está escrito así de unha forma un pouco rara. De todos estes, probablemente há un que aínda funcione, que é traballar como un galego, tal vez. A sensación que eu teño, a percepción que eu teño, é que traballar como un galego é un ditado portugués que aínda funciona na lingua portuguesa actual. O resto, polo menos da miña percepción no norte de Portugal, están quase todos en desuso, son bastante descoñecidos. Mas tamén se formos ao dicionario, tamén vemos estas cousas. Este dicionario é o dicionario probablemente o dicionario máis usado hoxe en día en Portugal e para o portugués, que é o dicionario online Priverán, debe ser o máis utilizado hoxe. E se nos vemos aquí o significado de galego, pois vemos relativo pertencente a Galiza, relativo ao galego, en cuanto ao sistema lingua, algo máis ou menos imparcial, direi. Mas depois dis mozo de fretes, já foi aquí comentado esta mañá, informal e depreciativo, individuo que faz traballo pesado e intenso, informal e depreciativo, homen groseiro, malcriado ou rude, informal e depreciativo, ou portugués, no caso do Brasil, portugués de baixa instrução ou persoa loura. Bueno, no caso brasileiro deixámoslo a marxen, mas vemos que há aquí un sentido claramente pejorativo, que até inclusive foi o argumento para un utente de orixen galega a protestar, enviar unha carta de protesto ao dicionario que acho que está accesible, poden ver que depois houve unha resposta do propio dicionario. Nos fixemos un traballo que ainda non está publicado, que está en curso, fixemos un análise das entradas, digamos, en 23 dicionarios portugueses dos séculos XVI, XVIII, XIX e XX, salvo erro, das entradas do campo lexical galego. Aí entra galego, galegada, galeguise, todo este tipo de elementos, e verificamos que as marcas que os dicionarios usan son estas: Brasil, mas depois reparen, a segunda, a terceira e a cuarta, depreciativo, popular e provinciano. É dicir, o campo lexical galego nos dicionarios aparece de alguna forma vinculado a unha idea de depreciativo, de popular, de algo polo menos non prestixiado. Vou saltar isto. Aquí, cando estou en Santiago, gosto de referir isto, é un texto de Anselmo de Andrade acerca de Santiago, e aquí Santiago non fica moi ben parada, mas tamén ten a ver con os discursos sobre a cidade e como mudaron os discursos sobre a cidade. Interésame máis este, Anselmo de Andrade, cando ven a Galiza, fala da Galiza e tal, mas el só ve os galegos que vía en Lisboa, ou esta é a miña percepción e esta é a miña leitura. El ve os galegos e inmediatamente relaciona os galegos con aqueles que ven Lisboa, e inclusive fala dos galegos de exportación, que achei realmente moito conseguida a expresión. Teño aquí algúns outros elementos que falan das profesións que exercían os galegos, ou grande parte dos galegos, en Lisboa. Recollo aquí tamén a imaxen que hoxe de mañá o profesor González Lopo referiu. Descoñecía que se sustentaba nun cuadro anterior esta imaxen, acho moito interesante, xa pedirei a referencia do cuadro, mas trago aquí representacións dos galegos, ou que probablemente serían os galegos en Lisboa a inicios do século XX. E para o imaginario portugués lisboeta
de inicios do século XX ou fins do século XIX, galegos serían estes. Directamente, probablemente asociarían galegos con este tipo de individuos. A pesar de, como veremos, e xa foi dito, a comunidade, o enclave galego de Lisboa, ser máis complexo do que isto. É dicir, son mozos de frete, mozos de corda, son aguadeiros, son aquelas persoas que facen aqueles traballos que os lisboetas non queren facer ou non podían ou que for. E isto, digamos, este tipo de prácticas, é dicir, a posición que ocupa na sociedade, sobre todo lisboeta, dos galegos, mas tamén probablemente no norte, aínda que probablemente no caso do Porto há algúns matices, probablemente no caso do Porto há unha maior diversidade de ocupazóns. No caso de Lisboa, esta imaxe que chamo negativo do inmigrante está, ao meu ver, prácticamente só condicionada ou determinada polo fenómeno migratorio galego con destino a Lisboa. Temos que pensar que os galegos en Lisboa facían os seus labores sobre todo na praza pública, quer dizer, eran moito visíveis, moito perceptíveis para o conxunto da comunidade, non estaban en espazos fechados, estaban na praza pública, facían os seus propios traballos, como tamén xa foi dito, entre outros, entregar cartas aos namorados e as namoradas, facían no espazo público. Entón, digamos, son o elemento fundamental que constrói este discurso, que é un discurso, como digo, elaborado a partir do fenómeno migratorio, que poderá ter algunha orixe castellana ou non, isto é un tema para o debate, poderemos discutilo se quixeren despois, cuxos referentes son os galegos, que é un grupo social, unha determinada comunidade, non un país ou unha rexión. Moitas veces, é verdade, tamén xa foi comentado, estes galegos que aparecen referidos nalgúns textos, non sabemos ben se son galegos da Galiza ou son galegos do norte ou son do interior, por veces há algunha confusón sobre o asunto. Mas non se refere normalmente a unha rexión, a un país, reférese a un grupo social. Penso que é un discurso de representación amplamente consolidado nos séculos XIX e parte do XX, mas eu diría que hoxe está fosilizado. Fosilizado en que sentido? En que non funciona ou non está activo socialmente. E penso que temos indicios bastantes para chegar a esta conclusión. E un deles para min é a proba do alumno ou da alumna. E cando lle pregunto aos meus alumnos se coñecen o ditado, alumnos estou a falar de persoas entre 18, 21, 22 anos, se eu lle pregunto se coñecen o ditado de traballar como un galego, a maioría hoxe en día non coñece. Tamén é verdade que son alumnos do norte, terei que facer o mesmo experimento en Lisboa. Mas esta idea, digamos, este discurso está, digamos, esmorecendo de alguna forma, pareceme a mí. Quais son as funcións que tiña? Evidentemente humorísticas. Tiñan as funcións humorísticas. En moitos dos textos, ou como vimos antes, ou daba para entrever, os galegos teñen unha función humorística do palerma, da persoa menos intelixente, do criado, etc. Poderá tamén ter algunhas funcións nalgúns contextos concretos discriminatorias. Discriminatorias por qué? Pois probablemente, e o profesor González Lopo nun dos seus traballos aponta neste sentido, se non lembro mal, há un momento que algúns galegos comezan a ter algún suceso nos seus emprendimientos comerciais, fins do século XIX, principios do século XX, e empezan a ocupar outro espazo, negocios, nomeadamente en Lisboa. Isto poderá ter criado tamén algún tipo de malestar entre outros grupos tradicionais do comercio lisboeta ou de algunhas empresas lisboetas. E aquí é probable que a activación desta imaxe negativa teña que ver con este tipo de lóxicas ou enfrentamentos. É posible, non teño a certeza, mas é posible que aconteza iso. Quais son os elementos que constroen este discurso? Pois estes que coloco aquí, e que a mellor están presentes nas referencias que há a Santo Amaro, por exemplo. Están aí, os galegos están de festa e há unha especie de descontrolo, pois son bébados, há unha serie de elementos. E
e poden ser tamén coñecidos por tullanos, etc. Non me estendo máis. Este sería, digamos, un discurso de representación que existiu, foi forte en Portugal durante bastante tempo e que se constrói en función do fenómeno migratorio galego, sobre todo en Lisboa, mas que os estaría a mover en decadencia ou en... Ora, como dicía, o enclave galego de Lisboa, sobre todo o enclave galego de Lisboa, é, a partir dos séculos XIX e principios do XX, unha comunidade, digamos, bastante máis complexa daquilo que mostraba ou quería facer mostrar aquel discurso. E é máis complexa porque, por exemplo, unha certa elite deste enclave comeza a movimentarse e a tomar iniciativas de variado tipo. E estas iniciativas, de alguna forma, eu entendo, esta é a miña leitura, procuran consolidar ou angariar ou obter outros capitais para alén do capital económico. Que acontece con estas familias que teñen suceso? Pois que estaban suxeitas a unha imaxe no espazo social lisboeta, unha imaxe moito negativa. E tiña necesidade de alguna forma de adquirir outros capitais. Sabemos que as sociedades, as persoas, temos esta forma de funcionar. Non nos chega a ter capital económico, pero a veces precisamos de outros tipos de capitais. E para conseguir eses capitais utilizan varias estrategias. Por exemplo, darlle educación superior aos seus fillos, un elemento obvio, capital cultural, etc. Mas tamén necesitan capital simbólico, darse a coñecer na praza lisboeta de outra forma. E para isto crían as súas propias institucións, as súas propias organizacións ou as súas propias publicacións, como poden ser varias. Non resisto a comentar algo ou a incidir ou a reiterar algo que xa foi dito esta mañá. En xeral, pareceme, eu non son especialista na área, mas pareceme que o fenómeno da emigración galega a América, por exemplo, ou con algúns destinos sobre ese fenómeno, há bastante investigación feita, incluso há traballos ou volumes facsimilares sobre publicacións da emigración, etc. Mas no caso da emigración galega a Portugal, estamos no que deu lugar a un título dun libro publicado, creo que en 2008, e con participación tamén do profesor González Lopo, que era Historia dunha emigración difusa. Era o título. Por que? Porque é pouco recoñecida, pouco coñecida, pouco divulgada, etc. Mas há material, como xa foi mostrado esta mañá, e outros xornais e tal. Isto é un traballo en curso, aponto aquí algúns das publicacións que a priori estarían vinculadas á emigración galega en Portugal, nomeadamente en Lisboa, mas tamén no Porto. No Porto, nos inicios, nos fins do século XIX, parece que había tamén algún interese por facerse ver, por facerse notar, e há diferentes publicacións até non fai moito tempo. Había tamén sociedades e agrupazóns, centros, e destes há un especial ou algún que ten un percorrido maior que Juventud de Galicia, non sei se ven aquí, que criado en 1908 está aínda en funcionamento hoxe en día en Lisboa e, por certo, nun belo palacete, non sei se tiña unha foto, aquí está, nunha zona importante de Lisboa. Vemos unha comunidade activa, podríamos dicer, do punto de vista cultural, que traballa pola súa cohesión, mas tamén traballa ten as súas propias prácticas culturais, como pode ser, por exemplo, poden ver unha rondalla, que é un fenómeno perfeitamente importado das prácticas culturais das súas terras de orixe. Non existían, até onde eu sei, rondallas en Lisboa, e iso existen hoxe en día nesta zona do sul da Galiza tamén. Non vou insistir aquí, xa foi comentado estas questões. O único que quería apontar era o seguinte: os galegos insúrxense contra ese discurso negativo
intentando un contradiscurso que o dos galegos somos honrados e traballadores. E moitas veces posicionanse na praza pública, veces en xornais ou outro tipo de elementos, con este discurso. Cuidado que non somos honrados e traballadores, etc. etc. E así há varios exemplos que agora non vou a citar. Mas tamén os galegos, penso eu, e esta é unha das miñas conclusións, que tamén poderá ser sometida ao debate, están atentos ás ideas que funcionan no Portugal da altura. E unha das ideas que comeza a tomar forma no Portugal da altura, estou a dicer o Portugal de fins do século XIX e principios do XX, é entre algunha elite intelectual portuguesa, podemos poñer un nome como referente, que sería Teixeira de Pascuais, por exemplo, comeza a tomar forma, ou Oliveira Martins, Teófilo Braga, Leite Vasconcelos, comeza a tomar forma un discurso, digamos, de irmandade, de afinidade, de igualdade, de proximidade de variado tipo entre a Galiza e Portugal. Proximidade, digo e reitero, ou desenvolvo de variado tipo, porque aí por veces son invocados elementos como a lingua, outras veces elementos como a raza, que era algo que se facía parte dos discursos da altura, ou a paisaxe, ou a historia, ou as tradizóns, afinidade de variado tipo. Aquí poño un exemplo de Oliveira Martins, que agora non vou ler. Entón, os galegos, observei que en varias iniciativas que realizan, sobre todo aí na altura dos anos 1919, 1920, 21, asocianse a estas iniciativas que de alguna forma reproducen esta idea de irmandade ou de afinidade. Lembremos que nesta altura, 1916, a partir de 1916, as irmandades da fala na Galiza, que a pesar de ser un grupo minoritario, teñen unha certa incidencia social e política, promoven o discurso de identidade galega e moitas veces aparece o referente portugués. Entón, observei que a comunidade galega asociase en moitas ocasións a este tipo de elementos, a este discurso. E asociase de forma interesada, porque se acreditamos no discurso de galegos e portugueses, somos irmáns, partillamos elementos importantes do ponto de vista identitario, da historia, etc., nós galegos non poderemos ser aviltados na praza portuguesa. Non sei se consigo explicar a idea. É dicir, do ponto de vista social ou imagolóxico, para a comunidade galega de Lisboa sería rentável asociarse a este tipo de ideas. Asocianse ideas destas, non vou agora estenderme neste tipo de questões, só faço aquí un reparo, por exemplo, un dos lisboanos, que depois chegou a ser presidente da Cámara Municipal de Mondariz, alcalde de Mondariz, en 1919, nun momento aí que o centro, na altura, Juventud de Galicia, está, digamos, pola causa proautonómica, poderíamos dicilo así, pronuncia un discurso moito aliñado con o discurso dos galegos, non completamente, mas bastante aliñado con o discurso dos galeguistas metropolitanos que chamou Alma Galega, e escrito en galego, e como fillo en Sebre de Galicia, Boubos, esta é unha copia do espolio familiar do discurso que, segundo os datos que teño, foi realmente lido no Centro Galego en Juventud de Galiza en 1919. Nunha serie de conferencias que organizaron pro autonomía da Galiza, ou neste sentido. Asocianse a unha iniciativa que habería en 1929 acerca dunha semana portuguesa na Galiza, unha semana que ao final non teve lugar. Nesa altura, é un material que xa teño utilizado varias veces, o Noticias Ilustrado, que é a revista do Diario de Noticias, dedica un número especial aos galegos, 5 minutos, obrigado, cuxo título é Os galegos son nosos irmáns, e pareceme especialmente relevante este número desta revista polo seguinte, porque aparece na capa e nas primeiras páxinas imaxes, fotografías, que ilustran
que representan os galegos en función desta idea que funcionaba acerca da Galiza. É dicir, eran afiadores, amoladores, mozos de frete, aguadeiros, etc. Mas tamén aparece, é dicir, comeza a funcionar outra visón, outro ollar, aparecen outro tipo de elementos, aparecen artistas e poetas fillos de galegos. É dicir, isto xa é outra visão. E aquí, digamos, a comunidade galega de Lisboa debeu abrir garrafas de espumante, de champaña ese día cando saiu, porque conseguiron mostrarse dunha outra forma moito diferente, como as grandes figuras da colonia ou empresarios, todos os da dereita serían empresarios, é dicir, há unha outra, inclusive aparecen poesías galegas, é dicir, este pobo incluso ten unha literatura, é dicir, é outro tipo de discursos. Até a Guerra Civil há varias iniciativas neste sentido. Dou aquí noticia rápida, por exemplo, da Semana Cultural Galega do Porto de 1935, que teve unha dimensión cultural, ideolóxica, non direi política, importante na altura e que estudou a profesora Teresa Soeiro con bastante detalle. Este sería o discurso. Faltaríame aquí... Peço desculpa, mas faltame aquí un elemento no PowerPoint que refiro eu. Isto informa de un discurso de un imagotipo de afinidade. Antes falei do imagotipo do inmigrante e frente a ese eu considero que comeza a funcionar en Portugal durante o século XX e as posicións que van tomando os emigrantes, a comunidade galega de Lisboa, así o informan, comeza a tomar forma e a funcionar un discurso de afinidade entre galegos e portugueses. Un discurso que, a meu ver, un discurso de representación, un conxunto de ideas, de crenzas, poderíamos dicer, que funcionan aínda hoxe en día. E como funcionan? Pois funcionan rapidamente, porque teño pouco tempo, nun contexto ou nun cuadro relacional que mudou completamente a partir do ano 1986. Se há que buscar unha data xave no cuadro peninsular das relacións económicas, sociais, educativas e de discursos, probablemente esta sería a data importante, se ven que a data de 1974 e 1978 ou 75 tamén son importantes. Mas o cuadro relacional muda completamente. E eu penso que hoxe en día, e vou ir rápido, hoxe en día a imaxen da Galiza en Portugal, a imaxen da Galiza dos galegos, pode ser entendida así como non existe. É dicir, a Galiza e os galegos, para algúns portugueses, non somos algo indiferenciado do conxunto de España. Dou un exemplo da miña vida particular. Este verán tuve que ir ao dentista e en cuanto esperaba a enfermeira que me atendía, díxeme se era español, e eu dixelle polo sotaque, eu dixelle, non, sou galego. Galiza? Non coñezo Galiza, en Braga. E entón respondi, coñece Vigo? Vigo sí. E coñece Sanxenxo? Sanxenxo sí. Pronto, pois é na Galiza. Sen nada contra a persoa en concreto, cada un coñece o que coñece, mas para algunhas persoas a idea de Galiza como unha comunidade cultural, lingüística ou que for próxima ou non é tal vez invisible ou menos visible. Há elementos que poden axudar a comprender isto, mas probablemente un deles é que a imaxen da España tamén mudou bastante en Portugal, non me vou estender. Mas tamén creo que, ao lado disto, tamén funciona esta idea da afinidade, da proximidade. E há, digamos, un impulso forte que é de orixen europea, que ten a ver con os apoios que veñen agora, ou as novas lóxicas de construción administrativa, que ten a ver coa eurorrexión, os procesos novos de desfronterización, etc., que de alguna forma
están ancorados por veces neste discurso que galegos e portugueses partillamos coisas, partillamos pasado, partillamos paisaxe, partillamos... Há un discurso que funciona. E así surxen moitas iniciativas. Avanzo e é determinante no ámbito da economía. As trocas comerciais que existen entre a Galiza e Portugal é hoxe en día realmente un fenómeno moito importante, ou as propias trocas, o fluxo de persoas entre a un lado e outro dominio é tamén moito relevante. Onde há máis trocas de persoas, máis mobilidades no conxunto da fronteira luso-española, pelos dados que obteño observado, é a zona da Galiza, especialmente Tui e Valença. Há outros elementos, queria destacar só tamén que probablemente hoxe en día estamos a asistir a un proceso polo cual a Galiza é sobre todo imaginada no norte de Portugal. Quer dicer, este impulso europeo que antes mencionaba está a promover unha maior articulación económica, social, educativa, cultural, etc. Entre que? Entre a Galiza e o norte de Portugal. Non me pregunten o que é o norte de Portugal, non sei ben onde está a fronteira, mas a idea é así. É dicir, con o norte de Portugal. Que acontece con o resto de Portugal? Pois non existe este impulso forte. E aquilo que foi imaginado no século XIX e principios do XX desta irmandade, de relación, era colocado sempre nos termos, ou normalmente era colocado nos termos de Galiza e Portugal. Hoxe en día pasa a ser algo máis do tipo Galiza e o norte de Portugal. Estou a descrever ou a tentar descrever o proceso en curso. E aquí surxen, como saben, diversas iniciativas, desde a Eurorrexión ás eurocidades ou, inclusive, ao eventual convoio de alta velocidade Porto-Vigo, que todos pagaremos para o ver. Este tipo de iniciativas. E diversas outras iniciativas tamén de dimensión cultural que teñen surxido grosso modo a partir de 2014, que cando se aproba aquí na Galiza a Lei Valentín Paz Andrade, e despois, para ir acabando, há outro elemento tamén que está, digamos, a contribuir para a relación, que é o turismo e o Camiño de Santiago. O Camiño de Santiago ten unha fortaleza moito grande en Portugal, o crecimento do número de peregrinos é realmente impresionante, en algúns casos diría até asustador. O caso do Camiño Portugués da Costa, é dicir, as tasas de crecimento son, até o ano 2019, son imensas. Os mapas, os camiños que há en Portugal están a proliferar camiños de forma vertiginosa, incluso se crean manifestos para os camiños sexan aprobados e oficializados. Há unha corrida atrás dos camiños, de alguna forma, e probablemente estamos nun proceso no cual, antes falaba do Galo de Barcelos e da Sardiña de Lisboa, un proceso no cual a imaxe, o símbolo da Galiza en Portugal, e non só no Portugal, tal vez é algo similar a isto que está aquí. Cada vez a Galiza é cada vez máis esa fachada que está aí, é máis xacobeo, polos dados que vou observando no caso portugués. E por último, unha cuestión a imaxe, os discursos, por veces, están algunha vez, en algún sentido, mediados por certa incomprensión ou certo ruído que ten a ver, por veces, por falta de coñecimento da parte dos galegos ou da parte dos portugueses. O diálogo, por veces, é un diálogo caricato, e poño sempre o mesmo exemplo. Eu asistí moitas veces nun café en Braga ou noutra localidade a un galego español falante, o galego falante dirixirse ao empregado de mesa en galego, no galego que fala, e o empregado de mesa responderlle en portuñol. E o galego por veces sentese ofendido e o portugués non entende porque se sente ofendido cando el pretende ser simpático. É dicir, hai situacións caricatas de falta de comunicación ou falta de coñecimento, o cual introduz ruído. Moito obrigado.